Habían dinosaurios tan pequeños como galiñas. O Velociraptor chamábase así porque roubaba os ovos de outros dinos para leválos a su nido. Os paleontólogos e as paleontólogas encontraron fósiles de huesos, pegadas e cacas. Algúns dinosaurios comían peixe. Por que sabemos e por que encontramos escamas dos estómagos de dinosaurio. Os dinosaurios tenían os brazos moi pequenos e a cola moi grande para non caer de fociños. O dinosaurio máis grande podía ser de alto como este cole. Ya? Os dinosaurios podían ser de moitas cores, pero non sabemos porque non hai restos. Os huesos non son pelo. A pel dos dinosaurios era gruesa e rugosa como a de un crocodilo. Algúns paleontólogos creían que algúns dinosaurios teñan plumas. As pombas, as galiñas e os colibrís son os parentes cercanos de os dinosaurios que aínda viven. Os dinosaurios carnívoros comían moita carne e a veces comían perlas para axudar a súa digestión. Os fósiles son uns dinosaurios que quedaron enterrados un montón de tempo e se converteron en pedra. Tartaruga, serpe, cocodilo e tiburón, caracois e estelas do mar. Xa vivían cando estaban cos dinosaurios. Os científicos analizaron moitos fósiles e creyeron que houbo máis de 1000 tipos de dinosaurios. O animal máis grande da historia non foi un dinosaurio, foi a ballena azul. Hai dúas teorías da extinción dos dinosaurios. Unha teoría dice que caeu un meteorito e a outra teoría dice que explotaron os volcáns. Os volcáns hicieron nubes tóxicas e os pobreciños acabaron